El Grupo Provincial del BNG valoraba hoy la renuncia de José Luis Baltar. Aí radica a súa enorme responsabilidade. Responsabilidade de tipo política, porque tivo moito poder político acumulado absoluto e non soubo ou non quixo poñelo ao servizo desta provincia. Todo ese capital político, esa forza, non foi quen de liderar e impulsar o desenvolvemento desta provincia e ese proceso de cooperación cos concellos que é o que nós temos demandado. Para los nacionalistas, la de José Luis Baltar ha sido una trayectoria polémica y muy contradictoria, y aseguran que utilizó la Diputación para asegurar el control político del PP. Para nós, máis alá de anuncios mediáticos e electoralistas sin ningunha concreción e que non tivo ese trasfondo de inversións reais, tipo Soindor no ano 99, a Cidade do Motor, BMW, las 5J, outra multinacional que se iba a establecer no tecnolóxico, CICAT, e agora últimamente Xero, non vemos realidades concretas, porque, desgraciadamente, a herdanza que nos deixa Baltar é unha provincia que lidera os rankings máis negativos